comandada por Vicente Risco como director literario, por Alfonso Daniel Rodríguez Castelao como director artístico e Ángel Casal como administrador, xerente e impresor, nas súas páxinas brillou o xenio creador dun eminente grupo de intelectuais e escritores que presiden a chamada época Nós Áurea, cuxo núcleo fundacional foi formado por ourensáns como Antón Lousada Diéguez, Arturo Noguerol Buxán, Xavier Prado Lameiro, Ramón Otero Pedrallo, Florentino López Covillas, Xulo Gallego e Alfonso Monxardín, aos que no transcurso dos máis de 13 anos de vida da publicación até 1935 se lles agregou un brillante elenco de escritores de dentro e fora de Galiza que suman en xunto máis de 250. Non só é a homenaxe a unha xeración que fixo historia, senón o recoñecemento da trascendencia das ideas, as formas e os valores que a revista Nós difundiu e defendeu baixo a exaltación do galeguismo e a galeguidade. Monumento verbal de amor ao pobo de Galiza e a alta cultura do seu tempo, a revista Nós tendeu sólidas pontes dende Ourense para vencellar Galiza con Europa. Pontes intelectuais libres de peaxe con Madrid, como eles propios declararon con aquel de orgullo, e exentas de todo outro imposto calquera que restrinxise a súa prístina liberdade de conciencia. Os que se asombran da nosa confianza, da nosa firme ledicia ao principiar un traballo rudo, émolles decir que témolo a evidencia de sermos os millores, os máis doados, os máis fortes, de que todas as forzas do espírito están connosco, de que imos triunfar por sermos nós, por sermos galegos, e por seren o tempo e o mundo os que o piden. Nos conta achar agarimo e xenerosa axuda en todos os que sintan diste xeito. A todos os que nos lean, saúde e terra.